Os afeccionados ao mundo da camelia teñen unha cita estes días na Pobra. Nos xardíns de Valle Inclán vense de inaugurar unha mostra titulada A Camelia na provincia da Coruña, organizada pola Asociación Española da Camelia, co financiamento da Deputación da Coruña. Trátase dunha exposición itinerante que está formada por tótems informativos, no que se recollen imaxes desta flor característica de Galicia, con textos explicativos e curiosidades. Nestes cartéis que vamos a encontrar, pois vamos a encontrar o que son as flores, o que son as camelias. Vamos a encontrar, sobre todo, os xardíns da Ruta da Camelia, que é o que a Xunta de Galicia está promocionando por todo, pois sí que podemos decir por todo o mundo, porque han ido a Japón, como han ido a Nova York, por supuesto a Bilbao, Valencia, Sevilla. Entón, bueno, é un recurso turístico nuestro, moi nuestro, que a camelia crece en todo o mundo, pero de alguna maneira en Galicia ten unha floración moito máis larga, está presente en todas as nosas casas, nos xardíns. Entón, precisamente esta exposición nasceu para eso, para que a xente coñecera máis da camelia. Dende o Concello destacaron a importancia de poder acoller esta mostra. A camelia non é só unha flor, xa é parte da nosa identidade, forma parte da paisaxe dos nosos xardíns, da memoria das nosas casas e tamén é un reclamo turístico do noso territorio, como ben dicías. Esta exposición situada aquí nos xardíns de Valle Inclán poderase visitar durante toda a semana. Iniciativas como esta non só poñen en valor o noso patrimonio, senón que tamén dinamizan o noso concello e fortalecen o noso orgullo como comunidade. A exposición, que poderá visitarse ata o domingo, complétase cunha nova edición da Mostra da Camelia, que tamén os días 21 e 22 de marzo estará presente na Sala de Exposicións da Casa Mariñeira.